director deste documental invítame a unha entrevista. Parece ser que está establecido que as primeiras palabras non sexan unha resposta a preguntas que el xa ten preparadas, que tería que ser unha especie de presentación, supoño que un tanto breve, que eu teña que facer de min mesmo. Ben, como eu son disciplinado, polo menos nestas cousas, eu sométome a esa indicación. Nacín o 28 de novembro de 1928. Nacín na rúa Uruzaiz, nunha taberna que tiñan meus pais, que se chamaba El Recreo. Aí nacemos dos 4 irmáns que somos, todos menos o maior. Vivía nunha taberna onde había ferroviarios, mozos de estación. Eu oía moito galego, que era o idioma de meus pais, entre eles, pero non deles cos seus fillos. A nos educábannos para señoritos. Ímonos de Vigo e vamos estar na aldea en Ventosela desde 1 de xaneiro do ano 38. Eu 15 ou 20 ou 25 días despois son xa plenamente galego falante. Eu creo que a memoria dos que fomos os seus alumnos e alumnas é importante, porque se cadra esa memoria que menos pervive na esfera pública, non? Porque logo, claro, todo que pues, as publicacións, o Alonso Montero, bueno, pues, presidente da Real Academia, vai pasar a historia como un home contradictorio, valente, e que non refugou nunca ningún compromiso. Mesmo aqueles compromisos que obrigaban a enfrontarse coas súas propias contradiccións. O profesor Xesús Alonso Montero forma parte xa desa alba de gloria da historia de Galicia. É o patriarca da cultura galega, con toda a carga semántica profunda que ten a palabra patriarca. É un deses patriarcas da cultura, navegador de mil mares, que saliu victorioso de mil naufraxios. Un home que entregou o seu corazón, a súa vida, o seu traballo, a súa enerxía á causa dun país, á ilusión dun país. Un home do Ribeiro que chegou a ser un galego universal, é un mestre realmente excepcional. Como pedagogo, como estudoso da lingua e da cultura galega, pero, sobre todo, como sementador de inquedanzas nos demais. A historia da lingua galega actualmente non sería a mesma sen o que el ten feito polo galego. Meu pai será recordado como unha persona comprometida e entregada. Conseguiu todo, meu pai xa está nos libros de historia. Que máis queres? Ah, gustaríame ser ben recordado. Gustaríame ser recordado como unha persoa decente, como un filólogo brillante, como un orador extraordinario, como un profesor convincente e como un erudito moi erudito. Pero como todo isto é moito, si me recordan como algo erudito, como algo decente, como algo boa persoa e como algo bo profesor, madia lego.